Sí, evoluciona sobre todo, e aí xa me meto na miña especialidade. Nestes momentos Galicia sí conta con un instrumento de planificación das nosas infraestructuras. Eu quero lembrar que a legislatura pasada os socialistas o que estaban moi preocupados ou estaban máis preocupados en difamar os nosos conselleiros que ter instrumentos de planificación de obra pública. Nestes momentos Galicia conta con instrumentos de planificación de obra pública sin costarlle un só euro ás arcas da nosa comunidade, cando antes se gastaban millóns e millóns de euros en estudios que finalmente non se aprobaban, e hoxe Galicia sí que conta con un plan de obras executable de aquí hasta o ano 2015, incluso mirando o horizonte do 2020, con máis de 4.300 millóns de euros, e que, ademais, ten unhos plazos de posta en servicio de todas as infraestructuras con datas, incluso algunhas delas con datas de inicio das mesmas. Por lo tanto, o que está dando o Conselleiro de Medio Ambiente a política de infraestructuras é, en primeiro lugar, seriedade e, en segundo lugar, credibilidade. E os efectos desta política de infraestructuras vanse comenzar a notar nestes anos porque tan só nun só ano, que estamos agora no 2010, pois se van a poñer en marcha máis kilómetros de autovías e vías de altas prestacións que os kilómetros postos en servicio durante 4 anos polo Partido Socialista. E isto é moi importante de cara á reactivación económica e á xeneración de postos de emprego. No tocante á alta velocidade, sí, porque hai un goberno que nestes momentos non se deixa ningunear, hai un goberno que dende a lealtade, a seriedade e a responsabilidade institucional pois lle dixo a un ministro galego que xa está ben de tomarnos tanto pelo coa alta velocidade, que é moi importante para Galicia, e gracias a que existe un goberno que non se deixou nin se deixa ningunear, en materia de alta velocidade sí que existe un compromiso que se está a cumplir por parte do Ministerio de Fomento. De embargantes non podemos facer o mismo balance en materia de autovías. Por iso, dende o grupo parlamentario e como diputado, vamos a comenzar pois unha intensa actividade parlamentaria para reivindicar esas autovías sobre as cales non se está a cumplir como se está a facer coa. Bueno, no tocante ao tema das peaxes hai dous temas moi importantes. Un deles, a transferencia das dúas autoestradas, que son titularidade de Fomento para que sexan xestionadas directamente pola Xunta de Galicia, e que nestes momentos, pola información que teño, pois esas negociacións se atopan conxeladas, non se están materializando. E segundo, o que son a política tarifaria de Fomento respecto a esas peaxes. E me quero centrar sobre todo na AP53, na que vai dende Santiago ata Lalín, porque curiosamente esta autoestrada é unha das máis caras que existen nestes momentos no Estado español. E no tocante á autoestrada do Atlántico, pois hai moitos tramos desa autoestrada do Atlántico que tamén se atopan dentro das máis caras do Estado español. Pero se vemos o que fai o actual ministro de Fomento nas nosas autoestradas, coas nosas peaxes, respecto ao que fai noutras comunidades, pois vemos claramente que a política de descontos que está a aplicar en outros puntos do territorio con outras peaxes en Galicia non existen. Por pôr un exemplo, na P53, é dicir, na que vai de Santiago a Lalín, non existe ninguna clase de desconto nin siquiera utilizando o OVE, o cal é unha situación moi gravosa. Nestes momentos a Xunta de Galicia acaba de aprobar un decreto para reducir as peaxes nas cales establecen descontos que van dende o 25 ata o 50% en días laborables, é dicir, que se está a facilitar e a abaratar o custe de utilizar as autoestradas galegas. Pois non só que lle queremos reivindicar ao Ministro de Fomento, e así presentamos unha iniciativa parlamentaria, é que aplique canto menos esa mesma política de reducción de peaxes e de descontos por habituabilidade que se están a aplicar en outros puntos do territorio e que se van a aplicar tamén nas autoestradas galegas. Bueno, digamos que a xeografía, a nosa situación periférica sempre foi a excusa perfecta para retrasar as nosas grandes infraestructuras, pero a culpa do retraso das infraestructuras en Galicia non a ten a orografía. Porque a orografía o único que pode servir como excusa ou como justificación pois é para retrasos técnicos na execución das obras ou para incrementar o coste da execución das obras. O verdadeiro problema que tivo Galicia estes anos en materia de infraestructura foron os políticos. Políticos, sobre todo do Partido Socialista, que cando facían planes de obras, me acordo acordado dos primeiros planes de obras do señor Felipe González, pois resulta que
o AVE a Galicia paraba en Valladolid ou paraba en Castela, non? O mismo ocurría coas autovías. Ese foi o principal problema que tivo Galicia en materia de infraestructuras. Despois de moito traballar, despois de moito reivindicar, pois hoxe en día Galicia, en materia de infraestructuras viarias, pois é unha das comunidades que conta con unha rede de estradas máis importante de todo o Estado. En embargantes, a nosa gran asignatura pendiente é o ferrocarril. E pese a que agora se estás comenzando a cumplir co AVE, hai que decir que en materia de servicios ferroviarios o noso país conta con uns servicios moi deficitarios. Os servicios de media distancia e de cercanías que existen en outras comunidades aquí non existen. E polo momento o Ministerio de Fomento parece que tampouco teña intención de implantalos. Por lo tanto, en materia de infraestructuras, eu diría que a nosa gran eiva é a política ferroviaria. E hai que ter en conta que o nivel de desenvolvemento dun país se mide precisamente polos seus servicios ferroviarios. Os países máis avanzados do mundo son os que teñen os mellores servicios ferroviarios. Por lo tanto, nós se queremos ser unha comunidade de primeira e competitiva, pois evidentemente temos que aspirar a ter servicios ferroviarios, e non só de alta velocidade, senón de mercancías e de servicios convencionais. Pois en materia de infraestructuras, cando Feijóo presente o balance dos seus 4 anos á fronte da Xunta de Galicia, vaille poder decir a todos os galegos que, por fin, van a ter un plan de ordenación do litoral axeitado á realidade do noso país e aprobado baixo o consenso da meirande parte dos afectados, que son os concellos que se atopan no eixo atlántico, non? O que tamén lle vai poder decir o presidente Feijóo a todos os galegos en materia pois de ordenación territorial é que van a contar con unhas directrices de ordenación territorial. E o que tamén lle vai poder decir o presidente Feijóo aos galegos é que van a contar con máis metros cuadrados de solo industrial, nos cales se facilitou o acceso a ese solo industrial nunha situación de crise económica, e tamén lle vai poder decir ás mozas e os mozos galegos que van a contar cun parque público de viviendas moito máis amplio e moito máis accesible para a situación na cal estamos vivindo. E para rematar, eu penso que cando cheguemos ás vindeiras eleccións, isto xa non vai facer falta que yo diga o presidente Feijóo o que lle vamos a poder decir aos galegos, porque o van a disfrutar, é de que van a ter preto de 450 km de vías de altas prestacións e autovías para vertebrar o noso territorio e para xenerar maior competitividade. Pero iso eu conto con que xa non yo teñamos que decir porque o van a utilizar.